presentou o mércoles 30 de agosto de 2023, sesión extraordinaria do Pleno do Concello de Queixón, sendo as 20:26, damos comezo a orden do día. O punto número 1 é a aprobación da acta da sesión anterior. Ten a palabra o portavoz do Grupo Municipal de Veciños, señor Iris. Boas tardes a todos e a todas. Antes de comentarios deste primeiro punto de Veciños de Queixón, queríamos manifestar o noso apoio a Jenny Hermoso cos actos que tiveron lugar na pasada final do Mundial. Como sempre, Veciños de Queixón está en contra de calquera acto de violencia, especialmente los actos de violencia de xénero. Ben, con respecto a este primeiro punto, non temos ninguna precisión, ninguna puntualización que facer a acta. Por tanto, o noso voto vai ser positivo neste senso. Moitas gracias, señor Iris. Ten a palabra o portavoz do Grupo Municipal do Partido Popular, señor Iglesias. Boas tardes. Desde o Grupo Popular facémonos partícipes da iniciativa do Grupo de Veciños. Igualmente, tampouco temos ningún punto que engadir a acta da sesión do pleno anterior. Moitas gracias, señor Iglesias. Pasamos ao punto número 2, que... perdón, votos, bueno, se manifestaron por voto positivo tamén, pues, aprobase por unanimidade. O punto número 2, días de festa local de carácter retribuído e non recuperable para o ano 2024. Para explicar este punto, ten a palabra o portavoz do Grupo Popular, señor Iglesias. Calendario laboral do ano 2024. En cumprimento das instruccións recibidas da Subdirección Xeral de Relacións Laborais, comunícolle que para o calendario laboral do ano 2024, en canto a festas laborais na Comunidade Autónoma de Galicia, se prevé as seguintes: Día das Letras Galegas, 17 de maio, Día Nacional de Galicia, 25 de xullo. Así mesmo, deberán terse en conta as festas de ámbito estatal que para o ano 2024 se prevén que sexan as seguintes: Ano Novo 1 de xaneiro, Epifanía e Reis 6 de xaneiro, Xoves Santo 28 de marzo, Venres Santo 29 de marzo, Festa do Traballo de maio, Asunción de Virxe 15 de agosto, Festa Nacional de España 12 de outubro, Todos os Santos de novembro, Día da Constitución Española 6 de decembro e Navidade do Señor 25 de decembro. Como corresponde ás administracións locais establecer 2 días de festivos de carácter local, pois traemos a proposta de aprobar como días de festa local de carácter retribuído non recuperable para o ano 2024 no Concello de Queixón, o día 22 de xaneiro de 2024 San Vicente e o día 9 de maio de 2024 a Ascensión. Durante os últimos 15 anos veuse celebrando ou veuse establecendo como día festivo en todos estes anos o día da Ascensión, e veuse alternando o San Vicente con a martes de Entroido, cando o día de San Vicente cadraba sábado ou domingo, a excepción do ano 2021, que, naquela situación de pandemia e de estado de alarma no que estamos, pois recordo que se mantivo ou que se propuxo o martes de Entroido, porque tampouco había posibilidade de facer ningún tipo de celebración nin institucional, nin lúdica, nin festiva, nin religiosa. Por lo tanto, volvemos á dinámica habitual de determinar o día de San Vicente como festivo local cando tarde pela semana, e xa para os anos vindeiros, creo que no ano 27, pois os que lle toque decidir determinarán se sigue sendo San Vicente ou pasa, bueno, San Vicente se cae sábado ou domingo, lógicamente non ten sentido que sexa, pois que sexa outro día. Moitas gracias, señor Iglesias. Para abrir o turno de debate, ten a palabra o portavoz de Veciños, señor Iris Castro. Neste punto quedou moi claro, por tanto, o noso voto vai ser positivo neste sentido. Moitas gracias, señor Iris Castro. Ten o turno de
tema que responde tamén pois, a petición de unánime tamén dos vecinos da parroquia de Boqueixón, por lo tanto, pues, bueno, pues, creo que é unha boa decisión. Claro, sí, efectivamente. Por eso foi incluído, porque foi sábado e domingo o San Vicente no ano 22 e 23. Muy bien, pues nada, si no hay más asuntos que tratar, pues iniciamos a sesión, levantamos a sesión. Muchas gracias.